sesión. Bueno, vamos a ver. A urxencia da sesión é que entre a Xunta e a FEGAN chegaron a un acordo por cuestión dos procedimentos sancionadores sobre o COVID-19 e entonces nós queremos adherir a ese convenio e ten que ser antes do día 15 deste mes de decembro. Por lo tanto, eso é no que se justifica a urxencia da sesión pola premura do tempo. Por lo tanto, votos a favor da urxencia, votos en contra. Bien, entonces non há lugar a preguntar xa as abstencións. Vale? Bien, entonces. O segundo punto da orde do día, que acordo se procede de solicitude de accesión ao convenio entre a Vicepresidencia Primeira e Consellería de Presidencia, Xusticia e Turismo e a FEGAN para articular a encomenda de xestión á Xunta de Galicia para a realización de actuacións auxiliares e de colaboración material na tramitación dos procedementos sancionadores competencia dos Concellos de Galicia en relación co incumprimento das medidas de prevención aprobadas para a loita contra o COVID-19. A proposta de acordo é a seguinte. Primeiro, solicitar a adhesión ao convenio entre a Xunta de Galicia e a FEGAN para a tramitación dos procedementos sancionadores, competencia dos Concellos de Galicia, en relación ao cumprimento das medidas de prevención aprobadas para a loita contra o COVID-19 e, en consecuencia, manifestar a vontade de adherirse formal e expresamente a todas e cada unha das cláusulas do mencionado convenio, asumindo as obrigas e compromisos derivados do mesmo e con suxección plena a todas elas. Segundo, dar traslado do anexo 2, protocolo de adhesión debidamente cuberto e asinado á Xunta de Galicia a través do correo electrónico que se sinala no convenio. E terceiro, dar traslado deste acordo á Dirección Xeral de Administración Local, Vicepresidencia Primeira e Consellería de Presidencia, Xusticia e Turismo. Moi ben, para a exposición do punto da orde do día ten a palabra o Concelleiro de Facenda e portavoz de Adiante Melide, Xosé Iglesias. Bueno, como ben xa descrito tanto no acordo como no convenio, o obxecto deste convenio é instrumentar a encomenda de xestión polos distintos concellos galegos que se vayan a adherir, co obxecto de que a Administración Xeral da Comunidade Autónoma realice os procedementos relacionados coas sancións producidas pola COVID-19. As obrigas que terá a Xunta de Galicia, que se compromete a prestar aos concellos que se adhiran ao presente convenio a asistencia técnica e material precisa para a tramitación de ditos procedementos sancionadores para que se orixinen a través do COVID. A encomenda comprenderá a todos os expedientes sancionadores por feitos producidos despois do estado de alarma no mes de xuño deste ano, tanto xa se estiveran iniciados como non. As obrigas dos concellos que se adhiren a este convenio é trasladar á Xunta de Galicia toda a información que recade a Administración e os inicios de ditos procedementos. En que consistirá os trámites? Os concellos remitirán á unidade tramitadora base ás denuncias formuladas, así como a identidade do instructor do procedemento, precisando o seu nome e os seus datos de contacto. A unidade tramitadora da Xunta de Galicia redactará os acordos de incoación co nomeamento do instructor ou instructora e que remitirán aos concellos para a súa revisión e para a súa asinatura polo órgano competente. Logo de asinados estes acordos de cohesión serán remitidos de novo á unidade tramitadora base da Xunta coas cartas de pagamento que correspondan a cada expediente e os datos necesarios para realizar a correspondente notificación. A unidade tramitadora na Xunta de Galicia realizará as notificacións dos acordos de cohesión asinados cos que se chegarán as cartas de pagamento. Comunicará aos concellos ditas notificacións e os concellos comunicarán á unidade tramitadora as accións pagadas e, no seu caso, de formular as alegacións ao acordo, estas serán remitidas na maior brevidade posible á unidade tramitadora base. Os concellos comunicarán todas as sancións que se pagaron
e no caso de alegacións, como se dixen antes, pois tamén se resolverán conforme o dito convenio. Eso é basicamente a base que ten este convenio. Moitas gracias, señor Iglesias. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular, Dalia García. Moi ben, moi bons días a todos, gracias, alcalde. Nada, nós queremos deixar claro e recollido en acta que, maila premura de aprobar este tipo de instrumentos, que sabemos que foi obxecto do Consello da Xunta hai tan só apenas unha semana, pois queremos, o que digo, reitero, que non nos parece procedimental abusar da figura do extraordinario e urxente, aínda que sabemos que hai pouco marxe de maniobra, daí a explicar o noso voto. En canto ao fondo do que nos trae hoxe a esta casa, entendemos que é un instrumento que é de bon agrado para os concellos, todo o que sexa cooperar entre a FEGAN, ademais ben auditado pola FEGAN, co cal este grupo vai a apoiar a adhesión a ese convenio. Pola nosa banda, nada máis. Moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o portavoz do Partido Socialista Obreiro Español, señor Prado. Bueno, bons días, moitas gracias. Pensamos que é necesario, 8 meses despois de que se decretou o estado de alarma e esa situación do COVID, decimos que é necesario e requiere da coordinación de todas as administracións implicadas, e en este caso as sancións como medidas preventivas e outras, a función preventiva que teñen, e para parte de eso a propia función coercitiva, son necesarias para o cumprimento das normas do COVID, co cal a coordinación é necesaria e nós estamos a favor desta proposta. Gracias, señor Prado. Ten a palabra a portavoz do Partido Popular. Pola nosa banda reiteramos que oxalá teñamos un Nadal no que non teñamos que xestionar, non teñades neste caso, que xestionar sancións. En este sentido, entendemos que é un procedimento que se ten que poñer en marcha, que tamén ten a súa carga administrativa para o Concello, pero en todo caso respaldado por a axuda técnica da Dirección Xeral de Administración Local, co cal reiteramos a nosa primeira exposición na que vamos a votar a favor. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Prado. Señor Concelleiro de Facenda. Bien. Pois, evidentemente, teremos que facer os plenos extraordinarios cando así o pidan os acontecementos, como creo que é o caso. Polo tanto, vamos a proceder a votar este punto número 2 e único. Votos a favor? Acordo por unanimidade, polo tanto, dase por pechada a sesión.